Segredos do arquivo. Hoxe escoitarán a historia das fantasmas que apareceron nunha parroquia de Neda e tiñan atemorizados a todos os veciños. Este verán na feira de Xuvia escoitei unha conversación que non podo quitarme da cabeza. Tres veciños da zona comentaban con gran segredo e temerosos de que unha forza sobrenatural os escoitase que o seu veciño Blas, o de Cornido, apareceraselle o espírito de Antonio Formoso. Os tres fixeron o sinal da cruz. Polo visto, unha tarde de xullo de 1838, cando Blas Teijeiro recollía volume no monte, escoitou unha voz que o chamaba, pero non viu a ninguén, e cando quixo recoller o toxo cortado, non podía levantalo do chan, como se aínda estivese sen cortar. A voz díxolle: «Canto máis te enfades, peor é. Fica quedo e non teñas medo, que son Antonio Formoso, ou o seu espírito. Dille aos meus herdeiros que che entreguen 10 pesos, que quedei a deber a Manuel Pita, xa defunto. Cando chos dean, vai durante a noite ao cemiterio de Santa María de Neda. Na porta chamarás 3 veces. Abrirase e o espírito do Manuel virá a dicirche a quen llos debes entregar. Pecharase de novo a porta e o seu espírito marchará pola fechadura. O último día do mes verei a tua casa e direiche o que tes que facer». Blas, morto de medo, puido recoller os toxos e marchou a fume de carozo cara a súa casa. Esta historia conmocionou a toda a zona, ata tal punto que o propio alcalde constitucional chamou a Blas Teijeiro para coñecer de primeira man que tan certo era o asunto da aparición. Citou tamén aos herdeiros de Antonio Formoso, que confirmaron os feitos e anunciaron que xa estaban a xuntar os cartos solicitados por o espírito do seu defunto. O alcalde reticente decidiu poñer os feitos en mans do xuíz de primeira instancia de Ferrol, quen ordena que se investigue a saúde de Blas Teijeiro, por se pode haber teima relixiosa, delirio ou outra clase de aberración mental donde proveña o seu delirio, ou se podería ser unha maquinación maliciosa e premeditada co obxecto de estafar. Con todo, e por moi inverosímil que resultasen os feitos, os médicos concluíron que este individuo, vencido polos terrores da outra vida e da morte repentina do seu veciño, viuse acometido da falsa idea da aparición deste, resultando unha carga para a súa saúde, xa que se lle ve feble, falto de apetito e sombrío. Esta lesión da facultade intelectual pono nun estado de melancolía que hai que curar para evitar un trastorno total da súa mente. En vista do certificado polos doutores, o xuíz seguirá interrogando a Blas Teijeiro para ver a onde conduce todo isto. Así continúa Blas coa súa declaración. Ao día seguinte, camiñando cun feixe de erva para o gando, por diante da casa de Antonio Formoso, escoitei de novo a súa voz: «Imos, que é hora de marchar». Volvín a cabeza e vi unha figura que me seguía, vestida cunha túnica branca e suspendida como a medio metro no aire. Virei cara a ela con gran temor e pregunteille a onde. «Cara onde debo», respondeume ruxindo. «Non te esquezas de dicirlle aos meus herdeiros que quero 3 misas, unha ao Anxo da Garda, outra a San Andrés de Teixido e a última a Nosa Señora dos Remedios de Betanzos. E volve pronto a casa, que xa tes a comida enriba da mesa». Interrumpeu o seu discurso o xuíz para preguntarlle: «E como era esa voz que lle falaba?» «Falaba con voz natural, moi baixa e algo diferente da humana», respondeu. Blas retoma o seu discurso. Chegando á miña casa, ao entrar na cociña, vin con terror como a comida repousaba preparada sobre a mesa, tal e como me dixera o espírito. Asustado, co apetito perdido, un volcán no meu interior e o cabelo teso, tirei coa cunca de caldo e collendo unha fouce, saín da casa cara a igrexa de Santa María de Neda. Ao chegar, puxen a man dereita sobre a porta e chamei 3 vezes polo Manuel. E un ruido na igrexa, como se abrisen as sepulturas. A porta pechouse tras de min e vin unha figura moi parecida a Manuel Pita. Pregunteille
a quen debía dar os 10 pesos que me encargara Formoso, o zapateiro a quen o Pita lle fiara unhas peles da súa fábrica. Entrégallos ao cura de Neda para que faga ben pola miña alma. E dito isto, mandoume dar a volta cara dereita e ao facelo, albisquei sobre o meu ombreiro unha figura que semellaba un canario branco como a neve. Ao xirar de novo a cabeza, o espírito de Manuel xa non estaba. No seu lugar, había outro canario branco. Os dous voaron ao meu redor ata desaparecer. Marchei co medo no corpo e fun o día seguinte a Santa María de Neda para entregarlle ao párroco o diñeiro e liberarme así daquel pesadelo. O xuíz chamou entón a declarar o párroco. Un día de agosto chegou a miña casa Blas Teijeiro. Preguntoume que reliquia debía levar para protexerse duns defuntos que se lle apareceran. Respondínlle que a mellor reliquia era unha boa confesión, co fin de disuadilo da tolemia causada polo pánico da suposta visión. Días máis tarde regresou cun xenro do defunto Manuel Pita para entregarme 10 pesos para funerais pola alma do defunto. Cando me explicaron como conseguiran o diñeiro, estoupei. Todo isto é un embuste. A aparición é un soño ou un delirio dunha imaginación enferma. Indignado, rexetei o diñeiro, pero eles tampouco querían, e aquí está, señor xuíz, para que os faga entrar en razón. Léveo da miña casa. Non se preocupe, dixo o xuíz, por suposto que o recollerán, e ante as amenazas do xuíz, vai se o fixeron. O xuíz vese excedido por esta tolemia colectiva e decide enviar o caso ao fiscal para que este decida, quen á vista de todo actuado responde: non aparece delito. Todo iso é resultado da debilidade da cabeza dun fanático que viu visións e afectou a súa imaginación, facendo falar a quen durmía o soño da eternidade. Ao non haberen lugares para curar o seu mal, o fiscal propón que se lle cobren as custas para que lle servisen de escarmento. Isto ordena o xuíz e manda arquivar este expediente que así chega ás nosas mans dentro do fondo do xulgado de primeira instancia e instrución de Ferrol, conservado neste arquivo coa asignatura 5221/25.